empezamos a sesión do pleno convocada para o día de hoxe con un único asunto na orden do día, que é a proposta de adxudicación da mellora do bombeo da captación de TAP de Touro, primeira fase. Con ese trámite faremos esta proposta de adxudicación, que é o trámite que remata o proceso de contratación, licitado a empresa resultas da valoracións efectuadas tanto en criterios subxectivos como en automáticos, e a empresa proposta Explotacións Gallegas presentou a documentación en plazo e o que procede é adxudicarlle a contratación desta obra. Alguna intervención en relación co asunto? Non, ninguna. Bien. É que realmente é un pleno de trámite para tal, entón, se estás de acordo, votos a favor da adxudicación? Pois non, finalizado o asunto, levantamos a sesión. É un tema de trámite así, rapidísimo. Unha cousa, fora do tema. Sí. Non me chamaron dun niño de cocina